Señor Arias, a diferencia entre usted e eu, e que eu podo estar equivocado, podo ter ideas diferentes que outras persoas, pero veño aquí a falar en serio, e vostede non. Eu aquí dixen moitos datos que podían ser rebatidos, non rebatí ningún, dixen datos, Non fixen unha exposición xeral de demagóxica, nin datos, non me rebatiu ningún. Non me rebatiu porque tiñamos un sistema montado que, en vez de primar a reducción, a reciclase, a compostaxe, primaba facelo mal. Canto máis se queimaba máis negocio, señor Arias. Vostede non contestou a nada. Non veo a falar dos problemas que me interesan aos galegos e as galegas. Veo a falar do bipartito, como sempre. Veo a falar dunhas disertacións que fai aquí que non saben moi ben a onde chegar. Pero vostede non se toma en serio o seu traballo. Nos, sí. E nos vimos aquí unha proposta, claro que sí. Porque vostedes asinaron un contrato 6 meses antes da reforma que iba a suprimir as primas, 6 meses antes dun goberno amigo en Madrid, por 3 anos máis un prorrogado automáticamente. Non dixo nada vostede de eso, verdad? Porque hai que asumir as responsabilidades das súas decisións. E esa decisión do señor Feijóo nos costa a todos e a todas as galegas. Vostede non veo aquí a rebatir ningún dato que lle diga. Non rebatiu as condicións prexudiciais para a Hacienda Pública que deu o Consello de Contas dos préstamos subordinados que nos costaron en intereses a Xunta e a Fenosa de 2,5 millóns de euros no 2012, señor Arias. Tampouco me contestou a eso. Nos queremos extinguir este contrato en que se utilice a electricidade para o autoconsumo das instalacións. Sí, señor, é posible, só fai falta vontade política. Vostede di que é moi fácil acusar de connivencia. Mire, falaba da creación dun monstro. Para mí un monstro é que haixa informes dos técnicos de industria instando a Xunta de Galicia, a Consellería, a ir á Fiscalía por estafas de Fenosa a unha empresa pública como Xestur que está en quebra e vostedes o escondan. Entende? Eso sí que é un monstro. Ou un monstro é pagarle o trasvase de Meirama a Cefebre cando tiña que pagar gas natural. É un monstro é darle un contrato de 86 millóns de euros publicado onte no Doga. En cambio, gas natural tan implicada, como dixo o señor Feijóo, que estaba co país e que iba a estar, construíos os gaseiros no sudeste asiático. E un monstro é prometer uns contratos de PEMEX que nunca existiron. E nin siquiera pedir disculpas, exixir disculpas á oposición. É só un monstro. E temos un presidente mentireiro e vendido a Unión Fenosa, sí, señor. E o conselleiro de Medio Ambiente está facendo méritos para estar no Consello de Administración de Fenosa. Sí, señor, é agradecido. Entende? Por tanto, estamos facendo propostas concretas. Este contrato é lesivo para a cidadanía en xeral. E vostedes, o único que o mantenen é polos seus compromisos con Unión Fenosa. Me decía que era un modelo de xogama exemplar no ambiental. Pero si non se composta ningún 1%, señora. Ningún 1%. Na legislación, os principios son reducción, reutilización, reciclaxe, compostaxe. As cifras que lle digo non lle valen. 1,5% de reciclaxe. Cando a media europea é 24%. A media europea de compostaxe é 18%. E aquí temos o 0. E non sigo porque non teño tempo, pero eu podría seguir dando datos. Cousa que vostede non digo. Aplausos.